Para os nacionalistas, o saneamento debera ser un dos eixos prioritarios das accións dun goberno. De aí que o incluíran no acordo asinado no pacto de investidura co Partido Socialista e a Marea. O anuncio da renovación do bombeo de Abruñeiras é o primeiro paso de moitas máis actuacións que virán nesta materia. É un primeiro paso, son necesarias moitas máis actuacións, pero sí que demostra o compromiso por parte do BNG e o compromiso establecido nese pacto de investidura co goberno municipal para que o saneamento sea un dos eixos principais neste tempo que queda de mandato. Neste sentido, dentro dos acordos de investidura do goberno municipal existía un dos puntos, non, que dicía que cando menos 10% do investimento que se realice no Concello sexa destinado a saneamento, e isto pois indica que, pois polo menos polo de agora, ambas as partes, tanto o BNG como o goberno municipal, están cumprindo. A actuación cun custe duns 40.000 euros, que será financiada a través do POS adicional da Deputación da Coruña, virá dar solución a un problema medioambiental grave, que levaba máis de 10 anos en funcionamento. Estamos falando dun bombeo que leva totalmente abandonado durante unha década, un bombeo que está totalmente obstruído e que por mor desa obstrucción no tempo pois está totalmente, digamos, non funciona en absoluto, e polo tanto vaise a renovar este bombeo. É un bombeo primordial dentro da rede de saneamento, porque leva moitas das augas da zona urbana cara á depuradora. En este sentido, ademais de arranxala, renovala, vaise a instalar un sistema triturador que o que vai a facer é que os residuos sólidos obteñan un menor tamaño para que non obstrúan ese bombeo e desta maneira pois poidan chegar á depuradora para realizar a depuración dunha mellor maneira. Dende o BNG anunciaron tamén que presentarán novas iniciativas parlamentarias e emendas aos orzamentos da Xunta para intentar recadar maiores investimentos que permitan dar solución aos graves problemas de saneamento existentes no municipio, que están a repercutir negativamente na imaxe do Concello e tamén na produtividade da ría.